Vamos dar paso a esas maravillosas voces que nos deleitarán a todos coas súas cancións. Amigo e compañeiro do inolvidable Arcadio Mou, en aquel famoso grupo dos mejoranos. Interprétanos Castillos no aire e lembrando a Manuel María de Arcadio Mou. E é que os poemas de Manuel María, Arcadio, a Vila Mariñeira de Foz, a música en directo, as praias, rías e portos, son a mezcla máxica para ser felices e inmortales. Con todos vostedes, chis! Bueno, buenas noites a todos. Eu quero facer un pouquinho de historia, porque fai tres semanas... Bueno, teño que saludar a Carmen. Hola, Carmen. Raúl. Esperanza. Boas noites. Quería facer un pouquinho de historia, porque fai... Como decía, fai... tres semanas que me dixo Lino. Oye, tens que vir cantar aí dúas cancións a San Ciprián, porque vai facer un, van facer un festival recordando a Arcadio. E inconscientemente xa lle dixen que sí. Pero cando me fun enterando de todos os artistas que van a estar esta noite aquí, pois xa me puxen un pouco máis nervioso, xa tiño máis dudas. Pero eu, lógicamente, aunque o meu subconsciente me dixera que non, eu non podía estar aquí, non podía faltar sen estar con Arcadio. Eu emocionome cando falo de Arcadio, porque fomos compañeros, como decía, pero fomos, criámonos xuntos. Somos máis ou menos da mesma época. Eu digo que somos porque ainda sigue vivo. Bueno, pois... Solamente vos quero pedir un forte aplauso para Arcadio. É por ti, Arcadio. Quiso volar igual que las gaviotas, libre del aire, como el aire libre. Y los demás dijeron, por Dios, no sabe que volar es imposible. Mas él alzó sus sueños hacia el cielo y poco a poco fue ganando altura, y los demás quedaron en el suelo guardando la cordura, y construyó castillos en el aire a pleno sol. Al verlo tan dichoso, cundió la alarma, se editaron normas. No vaya a ser que fuera contagioso tratar de ser feliz de aquella forma. La conclusión es clara y contundente. Lo condenaron por su chifladura a convivir de nuevo con la gente, vestido de color.
quiso volar igual que las gaviotas. Pero eso es imposible. Oh, no. Aplausos, sobre todo sin pedirlos. Porque después esas orquestas por ahí de bravo, ¡ah, ese que aplauso en tal mano! Pues a mí me gusta que me aplauden sin pedirlo. Yo, como decía al principio, estoy encantado aquí por participar en un festival, pero sobre todo por una cosa. Teño a un ex compañero de fai moito tempo, como el Lino Rico, que tocamos xuntos nunha orquesta. Vaime a acompañar después, facéndome voces, Moncho Ferro, que tamén foi compañeiro meu. E teño, porque teño, temos todos que cantamos aquí, o honor e a suerte de ter un dos millores técnicos de sonido deste país. Se chama Víctor de la Fuente, é o que está aquí. E este sí que merece un aplauso, porque se sonamos ben, máis ou menos, bueno, pois eu quero facer unha canción, cantar unha canción que fixo Arcadio, pois creo que foi no 2004, debeu ser, porque ten a firma da Coruña, de Inver. Arcadio, vosotros, aunque o conocestes foi tal, pois comigo sigue vivindo Arcadio ainda. Ainda non se marchou, deixou todo mí. E córdome todos os días del. E non o digo porque dar ben, é que é verdad. Hai xente que a mí me afecta moito. Entón vou facer unha canción que el fixo precisamente cando morreu Manuel María. Entón, como estamos celebrando o ano de Manuel María, pois vamos facer esta canción que celebrando a Manuel tamén é de Arcadio Mou. E vai me acompañar despois nas voces, unha pequena parte das voces, vai ser Moncho Ferro, que está aí desca. Está nervioso, dice, como vou salir aí xunto de ti? Eu quero estar detrás de tu. Non, está. Eu quero estar aquí ao meu lado. Maestro, gracias. Gracias. Cando che
su irmã. Santibrián ni na Mariña de Lugo, seguro. Pero é un tío majo. Chámase Pablo Mosquera. Está aquí. Levántate, Pablo, porque tú mereces que te demos este aplauso. Gracias. Gracias, amigos. Gracias por estar aquí, por amanecear a este gran home. Porque aparte de bo músico, era boa persona. Él, como decía o seu epitafio, foi un home cheo de música e de amor. Eso é o que temos que ter todos. Música e amor. Gracias.